Ben, a rede cultural da Diputación da Coruña pois é, se non a máis importante, non a máis importante, xunto ca rede da GADIC, da Xunta de Galicia, pois un pouquiño o eixe que vertebra a distribución do teatro en Galicia, non? Se comparamos cos outras diputacións de Galicia, tanto a de Ourense, Pontevedra como Lugo, pois a verdade é que a ventaxa é enorme. E, sobre todo, que é unha rede que ven de vello e está articulada, pouco a pouco, dando os pasos como máis sólidos, favorecendo que a profesionalidade dos traballos pois sexa máis riguroso e, sobre todo, atendendo a máis concellos e, sobre todo, atendendo a peculiaridade de cada concello, sobre todo aqueles concellos que sí que teñen unhas instalacións, que teñen unhas estruturas que poden asumir grandes espectáculos, como poden ser este que temos atrás, que é o Morte Occidental Monarquista, que é de gran formato, pero tamén aqueles concellos que tenden unha estrutura mínima, con uns espacios de exhibición moi reducidos, pois posibilita que esos concellos que teñen menos recursos pois tamén podan facer unha divulgación do teatro profesional. E a veces é necesario valoralo en términos non só de promoción do teatro, sino en términos empresariais, que iso é un pouquiño o máis importante neste momento para que ese tecido de teatro profesional se vai enriquecendo pouco a pouco, non? A nós, a Teleteatro, esta rede afectalle positivamente porque supón un tanto por cento bastante elevado da distribución dos espectáculos da compañía. Podemos dicir que o outono, a xira de outono que temos nós, un 80-90% ven de espectáculos que derivan desta rede. E a verdade é que para nós é un ámbito moi importante. Non só no ciclo de teatro, senón tamén no ciclo de lingua escena, da Diputación, que son espectáculos que promoven a lingua galega, e xuntando os dous, pois a nós é que nos supón un tanto por cento moi alto de traballo. Morte Occidental Monarquista é un espectáculo que Darío Fo escribiu nos anos 70 e parte dun dato histórico que é un anarquista, Pinelli, que caiu nunha ventá nunha comisaría de Milán, anos 70, estamos falando, e evidentemente o que fixo Darío Fo foi darlle volta a un suceso tráxico como pode ser a morte dun anarquista e convertilo nunha comedia, pero para denunciar o trato que recibía, sobre todo, certas ideoloxías, certas maneiras de pensar en contextos máis ou menos represivos, como pode ser a Italia dos anos 70. Nós usámoslo como metáfora de moitas cousas que poden estar sucedendo incluso hoxe en día, incluso en sociedades que aparentemente democráticas e aparentemente respetuosas ca diversencia da opinión. A xente que non viu Morte Occidental Monarquista, eu convido a que o vexa, porque, aparte de pasalo ben, pois se vai levar un recado para casa e esperamos que vexa esa metáfora como a vemos nós.